Aire fresco do campo. Concienciación sobre o aire fresco do campo. Iso é interesante, Panqui. Sigue por ese camiño, o planeta necesítanos. De que é ese cheiro tan horrible, Dougie? Sei que lle escapou un airiño a alguén. Sí, can, a ver, non biche o letreiro ou que? Prohibidos os cans. Es ben chistosa, Splat. Non? Non é cousa miña. Igual foi algo noxento que lle botou Gilly ao seu pudín máxico. Iso é ridículo! Ao meu pudín non lle pasa nada. Pero vos que ides saber, esta é alta cuisine. O olor ten que ser unha parte fundamental da experiencia culinaria. Pois sexa o que sexa, eu ben pasabas en esta experiencia. Non é o pudín, digo eu. Toma, volve probar. Deixa estar. Vou chegar ao fondo disto. Os cans posuímos un olfato moi sensible. Sabíadlo. Hola, Dougie, que? Hola a todos. Que mañá tan asombrosa e tan bonita. Non vos encanta? O ceo azul, a erva verde, os paxaros piando alegremente e, sobre todo, o aire fresco do campo enchéndonos as ventas. Ai, o esplendor da nai natureza. Só temos que recibila cos brazos abertos. Sé natural é o meu novo lema. Apetece alguén facer footing? E que tal unha sesión de higiene corporal? Higiene corporal? Non. O que dixo Gilly foi que tal unha lección de peixe para asar. É que ten unha receita francesa nova. Sí, de Francia. Non preguntes. Francesa, Que raro. Interesante, pero non, grazas, Gilly. Igual noutro momento. Sí, te vai correr, compañeiro. Que? A ver, rapaces, pero vos que pensades? Non podedes coller e dicirlle que alcatrea. Romperíadeslle ese corazón amable e frágil que ten. Claro que yo podo dicir. É unha ofensa para os sentidos. E para min é algo persoal. Pero é o cheiro da liberdade, amigo. É unha das cousas que ten vivir na natureza. Leva un tempo a facerse a vivir nunha granxa. Digo cheu que ese cheiro de natural non ten nada. Para min que Gilly ten razón, temos yo que dicir. Veña, non fai falta tanto barullo, porque ademais o de respirar está sobrevalorado. Vale, deixademo a min falo eu con el. O único que fai falta é ese saber falar con diplomacia do cadelo, Dougie. Downster! Tiras para atrás! Ei! Ui! Sí, xa me oíches, meu. Tiras para atrás. Xa sei o que pasa aquí. Pensas que és mellor camiño ou algo así, non? O que? E logo, por que non ves aquí, cóllelo o balón e demostra lo que sabes facer, señor Michael Jordan? Non cho dicía por iso, Dumpster. O que digo é que debía... Cagueu, caguiñas agora. Non, meu, en serio, Dumpster, non me entendiches ben. Sí, xa te entendín, sí. Caguiñas. Xa está, acabouse. A min ninguén me chama caguiñas e se zafasen máis. Caguiñas. A ver, quítamo. Ves-mo quitar. Pois quítamo. A ver se mo quitas. Dá a volta, salta e... Moi ben, Dumpster, bravo, Dumpster. Genial, moi ben, Dumpster. Pois nada, vai sendo hora de deixarlle as cousas claras a este boi. Bravo, Dumpster. É lo mellor, Dumpster. É un fenómeno. É increíble este aire fresco do campo. Para min que desta vez tiven sorte. Normalmente ti xogas moito mellor. Cando lle botamos outra? Temos que falar. Ai, sí, é de que? Dimo. Isto non é doado. É que hai un detalliño. Despois do exercicio, tel o corpo inteiro tenso e suado. Sí. Para min que debías pensar en serio en cambiar de corte de pelo. Parece, cho. E logo pásalle algo ao meu pelo. Meu, anda sempre por aí cun espello. A ver, é por que non? Sí, por que non imos á perruquería de Mulo cortar o pelo? Diso nada. Non me verás na vida nunha perruquería desas de mulleres melindrosas. Nunca na miña vida. Diso nada. Pois tampouco é tan malo como din por aí. Hora de aclarar.
Igual che fai algunhas toxes. Ai, que cousa máis refrescante. Grazas, Mulu. Temos que repetir isto sen tardar moito. Apúntame para a semana que ven. Hola, Panqui. Ei, esa crema está probada en animais. Rapaces, en serio, esta non é a solución. Non máis cheiro! Non máis cheiro! Non máis cheiro! Déixanos entrar, queremos falar con Dumpster. Chegou demasiado lonxe. Aquí é el ou nós? Sí, é mellor que sexa el e non nós. Veña, deixado o rapaz tranquilo, non é culpa del. Acabouse e punto. Temos que amañar isto dunha vez por todas. Sí, vámolo botar a patadas deste rancho. Xa vou máis que chea de que haxa tanto animal por aquí. Quero dicir que haxa un boi aquí. Vaya que hai que ensinarlle algo de hixiene e tal. Hola a todos. Que hai? Isto non pode ser deste mundo. Compañeiro, espero que practicaras algo eses mates. Aquí estou pro que necesites. Podo che dar unha clase ou dúas, pero non te pases. Un mestre non revela os seus segredos. Testes que saber roubar. Que durmades ben. Vale, de acordo. Os débiles danme pena. Co primeiro raio do sol vai para a cancha. Primeiro heiche ensinar uns cantos segredos e despois douche outra maneira. Vaya, que cores máis bonitas. Por favor, señor, pódeme botar máis. Pobre Dougie. Temos que facer algo para amañar isto. Sí, como sacalo daqui, cheira que alcatrea. Este é un lavadoiro de forza industrial. Acaba coa suciedade máis resistente. Usouse para limpar as máquinas do vertedoiro de residuos tóxicos. Moi ben, preparados. Que veña, Dumpster. Aquí o tes, colega, o invento definitivo. Dígoche que lavarse aí é unha pasada. Ai, quero probar. Deixademe. Tócame. Todo para ti, meu. Dá unhas voltas alucinantes. Podo ir outra vez? Dougie, déixame dicircho. Os cosméticos non son a solución. O verdadeiro cambio procede únicamente do teu interior, amigo. Isto non pode fallar. Ao facermos voar a Dumpster a gran velocidade, vaille pasar diante o seu olor, igual que os avións supersónicos son capaces de superar o ruído dos motores. Preparado, Dumpster. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Cero! ¡Aí vos! ¡Mima! ¡Que maravilla! A iso chamolle un bovino rápido. Tranquilo, Panqui, estou ben informado. Agora mesmo Dumpster está atravesando o aire fresco a tropececentos kilómetros por hora. Despois disto, imos poder gozar outra vez do aire fresco do campo. Pero de que me estás falando? Eu non quero ningún aire fresco do campo. Se leses ben os meus pósteres, daríaste conta de que esta marca nova de desodorizante non é máis que un pesadelo pro medio ambiente. Reacciona coa transpiración e produce uns vapores fétidos nocivos e uns residuos xelatinosos moi raros. O que? Que apesta!
Intento avisar a todo o mundo de que non o usen, así que xa o sabes. En fin, quen sabe onde aterrará Dumpster? Aterrar. Houston, temos unha vaca espacial. Ola, rapaces! Non me ides creer onde estiven! Mirade para aquí o que vos trouxen. Que me dicides? Hai suficiente para botarmos toda a vida? Tranquilos, tranquilos, amigos, confiad en min, xa me encargo eu disto.